Opa, xentiña da boa! Hoxe, filloas. Temos unhas filloas recheas de queixo de cabra e salmón. Que ademais o salmón imos a fumalo nós. Hoxe, aquí, na lareira, ni nada. É dicir, nun piso, nun apartamento e tal, podemos facer unha fumada tamén. 10 minutiños, chegará. Nada máis. Para as filloas, temos aquí estes 4 elementos. É o básico, son filloas salgadas. Hai xente que usa o caldo, un caldo de carne ou de verduras para facelas sin ningún problema. Nosotros vamos tirar polo sinxelo. Despois de desarrollar a receita, é cuestión de vos, non? De facer unha cousa con outra. Fariña, leite, ovos, un chisquiño de sal, un chisquiño de aceite de oliva e temos filloas feitas. O queixo de cabra, que eso encárgase o das cabras, o Rafa Durán, o cabuxo ese que hai, e pois este salmón. Que imos a fumalo con 4 cousas. Despois, a medida que facemos o programa, vos dicindo de como se fan as cousiñas. Isto é para dorar un pouquiño, allo e demais. Despois teño aquí uns champiñóns que podían ser uns cogomelos para meter dentro da filloa. E vos facer unha cea de primeira, para despois do xornal estar aí tranquiliños, vasiño de leite, tomalo, e a piltra. Bueno, chamamos por un grande, polo gran Rafa Durán, para ver por onde anda, metido polo medio das cabuxas. Andará ordeñando mellor algunha cabuxiña, a ver por onde anda. Rafa, compañeiro, onde estás? Hola, Xoanqui, amigo. Oído en Celanova, chef, provincia de Ourense. O sitio. Queres queixo de cabra? Sí. Eu levoche queixo de cabra, o millor, que para iso son o reporteiro recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. Queres chiste, non? Home. Ai, lambón. Este é un que chega e di... Perdón, é aquí o clube de galegos indecisos? Sí, bueno, no. Bueno, depende. Bueno, pode ser. Son tus ojos marrones, esa beta verdosa, es tu cara de niño y esa risa nerviosa. I'm addicted to you, porque es un vicio tu piel. Baby, I'm addicted to you, quiero que te dejes querer. I'm addicted to you, porque es un vicio tu piel. Baby, I'm addicted to you, quiero que te dejes querer. Estou con Julio de Queixos Feijó aquí en Celanova. Julio, graciñas por recibirnos. Gracias a vos. Julio é, a ver se o digo ben, refinador de queixos. Non, afinador. Afinador. Que quere dicir isto? Pois o afinador é a persoa encargada de redondear o queixo. Unha vez que o maestro queixeiro ten o queixo elaborado e preparado, o afinador é a persoa que se encarga de polo así redondo, de compoñelo, de darlle forma, de darlle, digamos, eses olores, eses aromas que se consiguen pois madurando, volteando, cepillando e facendo todas esas labores. Nos vimos a polo queixo de cabra. Por que tan bo queixo que facedes aquí? Este foi o primeiro produto que a nosa empresa lle concederon unha medalla de plata no World Cheese Award no ano 2018. Esa edición celebrouse en Bergen, Noruega, e a verdade é que para nós foi toda unha sorpresa porque era algo que non contábamos, nin esperábamos. É un queixo de pasta blanda, digamos tipo camembert, pero bueno, tampouco nos vamos ir a Francia, digamos tipo Arzúa, non? Sí. Que a súa característica principal é que é moi untuoso, moi cremoso. A medida que o queixo vai evolucionando, ese corazón vaise facendo máis cremoso. Bueno, a xente parece que lle gusta. Cómese todo, non? A codia de todo. Sí, por suposto. É un queixo forte, de sabor? É intenso, máis que forte. Sabes que os grados de intensidade é como o picante. Hai graus de intensidade, pero que a ti che pode parecer forte, a min pode me parecer moi suave. De feito, este queixo hai moita xente que cando lle dices é un queixo de cabra, bótanse atrás. Pero unha vez que o meten na boca, ven esa textura, ven esa untuosidade, cambia a percepción. Vale. Que ben falas, Notase que se dedica a isto e, ademais, é un tipo alto. Bueno, igual non tanto, o que pasa é que o terreo está así en pendiente. É culpa do terreo. Dime unha receita con este queixo, como che gusta a ti comelo? Pois mira, moitos dos nosos clientes, sobre todo en Ourense, na zona dos viños, o que suelen facer é metelo encima dunha tosta. Vale, aí podenlle pôr pois infinidade de cousas, desde raxo hasta salmón, calquer tipo de cousas marida moi ben con ese tipo de combinacións. Vale. Xoanqui creo que por aí vai ir coa receita, pero nós estaremos atentos. Xoanqui, vale, che non? Pois que vale, claro que sí. Bueno, sabía que sí. A hecho mandamos, graciñas, Julio. A vos. Estaremos atentos a ver que fai o noso chef, non? Por suposto, por suposto. Graciñas. Ai, que xeño de cabra aquí tocades, A min e a miña compañeira nos flipa moito.
De feito, eu xa teño comentado algunha vez de que eu a leite que tomo polas mañáns é de cabra. A ver, é o queixo de cabra que... Eu estou de acordo con ele, non é un queixo forte, é un queixo con un sabor moi intenso, pero moi agradable. Tamén eu estou de acordo co das torradas, que poñas na torrada que poñas, botas un pouquiño de queixo de cabra por riba, e entón a torrada é o sabor solucionado, máis que solucionado. E para iso temos ideas con carnes, con pescados, con anchoas, con cebola caramelizada, botase moito tamén, botándolle un aliño con un pouquiño dun vinagre e tal. Está impresionante, riquísimo. Para min, digamos que son destas cousas que lle pos a un prato e sabes que se é medio insípido, vai nos subir hasta arriba. Unha pizza, eu que sei. Hoxe tiramos por unhas filloas, ademais, por maltratalo o mínimo posible. De feito, non imos a cociñar hoxe, imos intentar poñelo sobre a filloa que vamos facer, e a partir de aí, unha vez que temos a filloa extendida ao queixo de cabra, a imaginación ou poder, o que irades. Bueno, imos comezar. Imos a fumar un pouquiño este salmón. Para fumalo, collemos o salmón, e mirade, o que imos a facer é, imos a buscar esta parte de aquí, isto chéganos, a ver. Así, e como non vai a ir á prancha, despois a prancha non, vai na tixola. Imos a coller así un anaquiño dele. Vale, é unha boa peza. E así collemos, isto pechamos, isto poñemos aquí, isto para atrás. Limpo un poquinho as maus, co azul. O rosa quédame para outra cousa. E agora, aquí estou mirando de que teño aquí. E aquí tanteamos cos dediños, oes, sempre están ben, ter unhas pinciñas así, estes valen 4 pesos. Pero así asegurámonos que vai ir completamente limpo, de que non vamos a ter aí nada. Bueno, o mellor xeito, son os dedos, aí é onde marca onde está a espiña, vedes? Retiramos aquí, é moi interesante facer isto. E ter estas pinciñas aquí, pois nos eliminan de cantidad de disgustos e de despois ter que andar na boca, sobre todo se hai nenos. A dicir, hai espiñas, nada, unha por unha retiradas. Vale, queda algunha, e quieto aí. Vedes, sale, está un pouquinho enterrada, pero nótase perfectamente, co dedo. Moi ben. Vale, teño listo. Espiñas fora. Collemos o salmón e así, el nisquiños así, vedes? Ah, si, mira que cousa rica. Oye, que queredes en dados? Vale, perfectamente en dados. Que queredes en liscos un pouquiño máis finos? Pois tamén. Vale, vou poñer así, así vedes. Bueno, eu agora mesmo estou usando salmón. Aí atrás, fai 3 ou 4 meses, un róbalo salvaxe. Fixen varias elaboracións con ela. E unha das elaboracións foi o afumado. Si que é certo que non o fixen na casa, o fixen con madeira e ben feito, non? Pero que, bueno, que isto é unha solución, vamos, perfecta. Aí está, este desfais un pouquiño, non pasa nada, non pasa nada. Un platiño. Aí está. Vamos con él. Aí. Este, tal e como vai, antes falaba de 10 minutos de afumado. Probablemente este con 7 minutos 8 chegue. Non é un toro tan... E todo depende tamén do nivel. Se é a primeira vez que o facedes, bueno, pois o primeiro día vades estar un pouco perdidos. E vades coller a dicir, dáballe un pouquiño máis de afumado. Ou retiraba un pouquiño máis do afumado. Bueno, vale, pero para eso tenes que facelo unha vez. Unha vez que o fagades por primeira vez, non hai fallo. E agora, con iso que temos aquí, imos a aprender a facer isto, mirade. Collemos unha tarteiriña, unha tarteira que teña unha
rexa, algo así, como para facer o vapor, non? Aquí o que temos intentar. Hai un truco que podemos facer cando non... Mira, o que vamos facer é cubrir o fondo con papel de aluminio. E hai un truco. Se vemos que non temos ninguna reixa, nin temos nada, non? O que facemos é con unhas boliñas de papel de aluminio todo ao redor e montamos unha reixa aquí en riba, vale? Non ten absolutamente nada. O que imos a facer aquí agora, xa que temos isto, é botar. Isto é té negro. Un pouquiño de té negro aí no fondo. Que máis cousiñas? Un pouquiño de arroz. O arroz é moi interesante. Dá moito fume, non dá sabor, pero si axuda a facer o fume. Vale, que máis? Especias, a que vosotros queirades. Queredes un pouquiño de fiuncho en especias? Vale. Eu aquí teño un pouquiño de alfábega seca e máis teño un pouquiño de ourego. As dúas cousas. Máis cousiñas que lle podemos botar. Azucre. Un pouco de azucre moreno. Aí está. E loureiro. Imos a poñerlle 2 follas de loureiro máis a reladura dunha laranxa ou limón, un cítrico. A pel sin... Vou usar esta outra parte mellor. Sen chegar á parte branca. Ou bueno, chegar hai que chegar. O que non hai que facer é desbastala esa parte branca, vale? Vai chegar. Ben e ben. Bueno, xa temos aquí, as meijas agora mesmo están dicindo ese traballo meu. Estánme quitando traballo nesta cheo. Por que teño aquí os aspectos? Porque o que quero, se poño aí un lisco de salmón e poño aquí, por exemplo, non, hai unha parte do salmón onde non vai a quedar, non lle vai entrar o fume. Entón, estes son solucións. Solucións aí improvisadas. O que imos a facer aquí non é outra cousa que facer unha... Levantar un pouco. Levantar un pouco para que entre o fume, entre por a parte de abaixo do salmón. Vale, non hai outra. Hai que pensar, cando os que non vivimos na aldea, estamos así nunha casiña pechada, e dices, quieto, solución. Vale, agora, colocamos aquí o salmón. Vedes, agora sí que circula o aire. Por aí por embaixo, vale? Eso. Eso é. Aí. Aí. Veña, e agora prendemos lume abaixo. E temos a armarnos de paciencia durante esos 10 minutos, por suposto, imos a tapar. E prendemos. Comezamos co número 8. Aí queda. Vale, unha cousa estáse facendo, xa estamos cociñando. A segunda, isto retiramos. Imos facer as filloas. Para as filloas, isto vamos retiralo tamén. Ei, mi mãe, ten aí, ten o ajarre, ten rodas novas. Voulle botar un chisquiño de sal gorda. Así. Isto sin máis. Aí vai. E aí vai. Segunda parte, filloas. Al fundirá nunha tixola, non teño filloeira. É o que me queda. Así que, para adiante. Ben, o queixo que vai ao final, aquí para facer as filloas, isto é o que precisamos. Mais un chisquiño de sal e un chisquiño de aceite de oliva. Collemos un cunco. Un cunco. O brazo batedor. E o brazo... Hola, veciño. Hola, veciña. Que tal? Está o brazo batedor. Mira que che traio. Xa vexo, o brazo batedor, oye. O tiñas ti. Eu levo... Sí, bueno, fixeche falta. No, non me facía falta. Bueno, ahora sí, porque entraches ti e lembrouseme, que senón non me facía Eu levo falta. as cousas e despois non me lembro tampouco. Poñeme ali majardos na alacena e non me lembro. Ven Toma. aquí, raíña, ven aquí, Ah, anda, vale. ven aquí. Xa sei que Mira, teño que mercar un apertos para andar rebaixas, as rebaixas, claro. Para que teña desconto. O luns Friday, non? Porque
Xa que non vale. sei, algo O deso. Berries Friday ese xa non vale, ten que ser o Luns Friday. O Luns Frida, eu algo deso. La xa vas usar? Ti. Ai, vale, eu. No, dalle aquí. Ah, moi ben. Mira, eso, botas os tres, espera, vouche poñer... Os tres ovos. Os tres ovos, e máis... leitiño e a Está todo fariña. medido, E a Vale. fariña, pero E vouche que vas poñer... facerlo Ven con aquí, esto? vouche poñer Como uns facer? Ven aquí, non vaya a Ai, ser vale, que vale, aí te vou. estropees aí. Mi madre. Ato eu, atas ti? Vale. Sí, xa tú eu. Vale, daquela, con isto que facemos? Unhas filloas. Unhas filloas. Unhas Aló, filloas. Xa Imos estás facer- pensando no entroido? Eu estou todo o ano co entroido. No entroido, moi Sí, ben. estou entroidado todo o ano. Eu agora xa só estou pensando no Nadal, e nas obras do Nadal e a ver que facemos, e todo Que iso. guai. no Pero con entroido- isto facemos, ahora mesmo os filloas, e que para as ceas e Todo demais, o ano. enchemos todo o ano. Antes, vamos. sí que é certo que antes quedaba solamente así para as casas Sí. e demais para o entroido. E chega o entroido tal cual, non hai, bueno, aquí non hai, eu creo que non hai casa na que falten as filloas. Verdad? Sí. E as orellas tamén. E as orellas tamén. Ai, mi madriña. Vale, veña, arreo, empezo. Arrea, veña, eu xa me poño aquí con outra tixola. Isto aquí afumando. Oye, teño aquí un salmón afumando, reina. E Mira, tes pai. un- Xa mira. comeza a coller un pouquiño de vapor, isto comeza a prepararse. Ves que agora xa aprendín, e gustache moito ter os cuncos. Ti sabes que agora fago mesmo na miña casa? Que faz que? O mesmo, ahora poño un cunco, estou limpando verduras para facer algo, e poño un cunquiño pas. É que isto é moito máis... Sempre. máis doado, máis claro. doado, máis cómodo, ora incluso. É máis limpo e despois collo o cunco, levo a tiro na papelera e xa está. Moi ben, Eu o teño xa posto aí na man. Teño a miña Sí. papeleira de sobremesa. É moi interesante facer eso, non andar estrada toda a mesa por aí contaminada. Claro. Ala, boto... e Esta xa é así, cousas. toda ela. A fariña. A fariña toda ela... Espera, peneira un pouquiño. Peneirámola, Vai vale. peneirándose un pouquiño, sí. Dame, que está aquí. Pois sí, pois eu as filloas, a verdade é que sí, mira, nas fajo en todo o ano, solo no entroido. Ai, eu a fago A moito. máis das filloas. Moito. Eu antroido fago as doces, as de anís. Sí. As de anís. Filloas con anís. Sí, as fago, porque hai moi doces ben. salgadas por o entroido. Pero se non, fago todo o ano, eu non perdo as filloas co rico que están. Madre Xa, o que mía. pasa é que eu son desas cousas que asocias ao... O entroido. Efectivamente, ao antroido, non Pois máis. agora hai restaurantes xa con cartas enteiras de filloas. Xa. Sabes? Xa, imagino. Chamanlle crepes. Crepes, Ou algo así, tal cual, crepes, sí. Crepes, Sí, é verdade. É verdade, Creo que é salgadas. francesa. Aí esas gustanlle moito a miña Irene, Sí. Sí, bueno, de feito, bueno, non sei de que equipo eres ti, se das filloas ou das orellas, Eu son- oiches? Ah, bueno, pensei que decías, eu son do CLB, do equipo de baloncesto de Vila García da vale. Rousa. De Non, toda eu a non vida. son futbolera, ni Eu nada de disso. baloncesto, CLB. Eu digo das filloas ou das orellas. Porque Pois a miña mira. nena é da filloa. Eu son de orella, É que Xista é sabes moito que máis a orella. a orella, quen facía unhas orellas era a miña nai. Miña nai, Xa. como facía a miña nai, non había outras orellas en todo o mundo inteiro. Teiro, fíjate. como as dela. Como as Oi, dela, porque claro. facía finiñas. Pero ti sabes que coller unha orella e facer así, clink, É que cruxa, é que E está por cruxa. todos os lados. Sí. Bueno, Tiña así unha tamén as paciencia. fai. Eu teño unha tía que se chama Felicitas, que tamén as fai así, Vale. Mi madre Tira que tiña total vai para dentro igual, veña. Toulla, non, Dalle, porque veña, senón... Lévanos aquí, veña, xa vou collar así. Veña, Pois dalle, mira, total, miña vai. tía o mismo, oiches. Fai as orellas, madre mía, e chegaba a casa de miña aboa con unhas bandexas de orellas que chegaban para toda a parroquia. Pero comíamolas ben nós, Xa non lle había quedado a ninguén. Xa as papábamos nós. Nosotros igual, miña nai te facía esas bandexas enteiras. Espera. E tamén parece que son moitas, pero en realidade abultan. Bueno, é que a min gustanme moitísimo. É o que ti dixe, canto máis cruxan. Sí, pero e ti lle fas a reviravolta. Ti E sabes máis- que leva como unha reviravolta. Miña nai non a facía, Ai, miña nai non. solamente estendía. Eu fago Espera como aí. fai ela, Eu fago Bueno, eu como fai ela. fajoas que teña receita, e fajoas, e fíxenas moitas veces, pero dá igual, a mí non me quedan como as de miña tía, nin como as das aboas. Ai, anos facéndoas. Quitamos esta de aquí, vou pelar outra máis. Como vai iso? Ah, perfecto, reina, moi ben. La Moi bola ben, de Xoreña. filloas. Un segundo. Buscamos un chisquiño de sal e un chisquiño, e mira para aquí o fume. Un chisquiño de aceite de oliva, vale? Mira como está isto. Que está cheo de fume, estáse curando, ves? Agora, xa comeza a salir ese arume.
Ahora o temos o 8, podemos baixar un pouquiño. Listo? Listo, eu Aí penso o que tes. sí. Perfecto. Non? Sí, vente que xa te ajudo eu. Vamos levar isto Para atrás. para atrás. Ai, mira, toma. que ben. Aí está. Eu xa iba pinjando por aí. Efectivamente. Mira o que teño aquí, mira. A ver. Mira o que está pasando aquí. Ves todo este fume que está saindo por aí? Sí. Non o vou a levantar, porque ahora mismo cando mellor está traballando. Pero te fijas por aí que está cambiando un poquinho de cor. Sí, sí, O salmón que está volvendo sí. por as esquinas está se volvendo un poquinho branco. Vale, isto é moi importante. E mira o arrecendo que hai. Aquí é moi agradable. Ai, a máis sí, Co té, a con máis esas sí, ervillas sí, e sí. demais, ves? Pois ahora nos quedan 5 minutiños máis. En 5 minutos que rematamos agora de afumar este peixe, témolo. Non quero subilo, non quero levantar, porque senón se nos vai. Entende? Pero o interesante é moi chulo das tapas de Sí, cristal. está variando a cor, sí, Pois sí. mira, vou rematar eu agora de pelar estes allos, estas cebolas e demais. Damos un chisquiño E no posto mollo. con esto, vale, E poñome moi con ben. eso. Vale? E marcho para casa. Bueno, podes vir despois, Unha, dúas e tres. Unha, dúas, tres. Agora. Bueno, 10 minutos, E xa está feito. 10 minutos, exactamente apagei en 9 minutos. Mirade. Isto, o arrecendo que temos agora a cociña, o estaban comentando os compañeros. Que peña, porque o arrecendo é boísimo. Un xeito máis. Vale, un xeito máis. E agora, con que imos a facer esa filloa? Chisco de aceite de oliva, como non? Se xa o temos feito, Despois, se queres marcalo nunha tisola, marcado, pero xa está cociñado. Perfectamente cociñado. Sen fallo. 9. Ceboliña. Neste caso, chalotas. Agora, pico fino. Oxe, que temos un queixo de primeira, un queixo de cabra, hai que respetalo. Non cai tampouco todos os días, Sobre todo este queixo de aquí, galego, non ese que... Sabedes, non? Ese queixo, non? Este. Cousa rica, cousa boa. Aí vai. Adentro, veña. O allo, para adentro. Aquí o que facemos con esta chalota, moitas veces falamos de rustir moitísimo, aquí tense que notar no bocado. Vou botar un pouquiño máis tarde os champis, porque fanse antes, non me gusta que estén moi eso, como echades vos, Rustimos así un pouquiño e xa ahora vai enseguida. E botamos un pouquiño de sal, e así, con esta sal, que non vai a faltar a pimenta, vaise cociñando, vaise deshidratando un pouco máis e aceleramos o proceso. Orellas. Eso. Aí está. Moi ben. Esa tixola, prendemos 9, 8, 7, que vaya quencendo aí. Isto teño o 9. Agora xa comeza a bailar o allo, vedes? Adentro. E agora é cando é o turno do salmón. Si queremos engadirlo de todos os xeitos, eu vou optar por non. Eu vou a coller agora mesmo o salmón e vou non montar directamente en riba da filloa. Agora, se vosotros queredes pasalo antes pola tixola, por favor, non máis de 10 segundos. 10 segundos, Non estou falando de 30 segundos, estou me medindo. 10 segundos ben marcadiño por un lado, 10 segundos ben marcadiño por outro e listo. Guau, que ben ulé. Que ben ulé. Vale, pois aquí seguimos facendo estes champis. Vamos baixar 9, 8, 7, 6. Aí, pouquiño a pouco. Garfo. Touciño. Aí vai. Sin palabras, non? Co touciño. Xa algunha vez falei del. As partes máis ricas do porco. A veces discutimos que si croque, anaco de touciño. Eso é sabor puro. Aí. Veña. Rematamos e facemos a filloa. Ai, que rico, que ben ule, que ben, que ben. Bueno,
Si vedes, últimamente, estou tamén tirando moito porque podedes facer este recheo co que queirades. Por que estou tirando eu polos fungos? Estamos na época. Agora mesmo temos material a punta pala de fungos, cogumelos, champis e tal, de primeira calidade. Entón, cociña de tempada. Imos imaginarnos que é unha filloeira. Aí temos engraxado e tomamos unha culler. Isto que xa deixamos en repouso, imos a extendelo. E xa vamos a coller un platiño para cando as teñamos listas. Este redondo mellor. Aí vai. Vale. E vale. Moi ben. Cazo. E veña, para adentro. A primeira, non pasa nada se sale mal, vale? A primeira sempre é a primeira, é a que fai o traballo sucio. Aí está. Outra cousiña, eu sí que respeto moito, cando as filloas son doces, respetar moito, bueno, xa o direi, que sexan finiñas. Aquí, ainda que sexan un poquinho máis gordiñas, non pasa nada, vale? Teño sal, teño tal, vale, moi ben, listo. E agora imos darlle a volta. Esa primeira sale fea, pero a segunda, a terceira e a cuarta ha de salir mellor, e se non xa veredes. Vale. Veña un poquinho máis e caña. Imos a pola segunda, Non a vos tirades, eso é para mí, vamos. É unha filloa máis, Ainda que sexa a primeira. Aí vai, touciño. Oye, non tedes touciño e queredes un pouquiño de aceite de oliva ou, vou baixar, 9,8, ahora o ferro está moi quente. E queredes un pouquiño de aceite de oliva ou de manteiga, váleme perfectamente, Váleme perfectamente, veña. Para adentro, extendemos e a pola segunda, vou facer unhas cuantas. Aí está, chisco vos un ollo, Agora, nada, Eu en 10 minutos teño amañado todo isto. Agora. Vale. Así. Vamos a estender un pouquiño de queixo así pola parte central. E agora, 2 garfos, non vou manchar máis. Teñei a filloa que xa pajei, a última. Aquí queimanse os dedos un pouquiño, Forma parte do espectáculo. Ven para aquí. Vou cambiar estes coitelos para outro lado. Aí está. Fora, veña, se non mancho moito. E agora, estes champis con esta ceboliña asentamos por aquí. Aí. A culleradas, como diga aquí algún. A culleradas. Despois pechades como que irades, Pero así vai ben. Uau, isto é virguería. Mirade. Mirade aquí. Vedes como está por dentro? Está máis que feito. O ideal, mirade o color que colleu, comparado co outro. Desfacemos así un pouco. Isto non me pasades pola plancha, Vai directamente aquí. Con este cheiriño afumado. Oh, que bon. Que bon. E bueno, eu botelle iso, pero se vosotros tedes uns anacos de madeira seca, de carballo, así, unhas virutiñas, sabedes? Non o dubidedes, botades tamén dentro da carteira e afumades con el. Un pouquiño de eiruga, que dalle un sabor. Onte comí unha pizza de eiruga e levaba bastante eiruga desta. Oye, que sabor dalle a pizza, que boa. Nunha pizzería destos que fan aí encambados, destos que fan así a pizza artesanal, e que cousa rica, de verdad. Vale. E
nada máis. E isto, pechamos, empratamos e listo para comer. Vémonos aí, vale? Na esquinilla da mesa, cun prato chulo e bonito. Agora, hoxe vou cociñar cun dos meus queixos preferidos. Para facer as filloas metemos todos os ingredientes nun cunco e batemos co brazo batedor. Deixamos repousar un par de horas en unha tixola engraxada con touciño, formamos as filloas e reservamos. Para fumar o salmón cubrimos o fondo da tarteira con papel de aluminio. Incorporamos unha presa de té negro, outra de arroz, o azucre, a reladura de laranxa e as ervas. Asentamos o salmón sobre unha grella. Salgámolo e pechámolo na tarteira. Afumamos durante 10 minutos a lume medio alto. Nunha tixola rustrimos as chalotas, o allo e os cogomelos. Montamos a filloa e listo para comer. Unha filloa do xeito que vosotros querades que sexa salada. Non lle botedes anís a esta para facer isto, que mellor queda ben, pero mellor que sexa salgada. Unha filloa e un anaco de queixo de cabra deste tipo, e o seguinte é botarlle imaginación. Con un pouquiño que lle botedes e que pode ser incluso cas sobras da mediodía do que queirades. Eso é un punto enorme de facer un prato. É unha base, despois pechades como queirades, así en saco, en rolo, pode ser en abanico, así pola metade e demais. Pero temos asegurado unha cea que está boísima. A filloa, a voso xeito. O salmón, se queredes facer así, se queredes mercar afumado, ora, eu vos lo digo, merece a pena que o fagades polo menos un día para saber como vosotros podedes dominar ese afumado. Ese afumado co que queirades. Desde logo, o que fixemos hoxe é garantía de calidade polo seu sabor. Nada máis, aquí queda papar, que teño os paxariños xa contentos. Unhas piñiñas de limón aí na entrada de cada bocado. E listo para comer. Bueno, unha aperta e un biquiño, o sorriso sempre na boca, vale? Ata outro día, amigos e amigas. Chao.